Por outro lado, en capítulo parroquial, unha homenaxe está prácticamente á volta da esquina. Un cura que cumple os 50 anos de sacerdocio e que recibe un homenaxe dos seus feligreses. El conseguiu xa daquela, cando chegou, que os veciños foran protagonistas das medidas que foron tomando, que foron discutindo. Don Olimpio decía nos atrios da iglesia, no atrio da iglesia, para ir resolvendo os problemas que a propios veciños tiñan, non? El daquela impulsou xa a formación profesional e integral dos veciños a través de cursos do PPO, dos famosos plantéis de extensión horaria, que eu penso que aquí en San Xulián colleron que foron ou son moitas parroquias, pero tuveron un significado especial, porque ademais de dedicarse á formación agrícola e a divulgación por novos cultivos, as novas técnicas agrícolas, tamén se meteu un aspecto da cultura general que el propiciou a través do maestro don Manuel Villal Paramá, que foi o maestro de aquí, dando cultura general a todos a xente maior, non? Que había daquela. Cultura general de enseñar cuentas, de enseñar, en fin, cultura general. Impulsou tamén abriu, digamos, conseguiu que as administracións daquela que eran os tempos predemocráticos abriran as portas aos administrados. Entón, aquí nós entrábamos, como que en día, foi un pouco a través del, pola porta como se fora da nosa casa en extensión agraria, no IRIDA que había daquela, que agora xa non hai, no Ministerio de Traballo, o propio Ministro de Traballo daquele tempo, pois nos anos 60, finales dos 60, ao principios dos 70, estuvo aquí inaugurando unha cooperativa, ademais neste mesmo recinto, unha cooperativa de traballo asociado das mozas de aquí que non tiñan outro traballo, e chegaron a formar unha cooperativa de confección, que estuveron aí. Entonces fixo que nós víramos, que a xente de aquí vira a administración como algo como se ve agora, pero daquela era moi diferente, non? O sea, agora a administración, hai democracia, calquera di, oye, eu teño dereito, aquí me das. Daquela non, daquela era todo unha cousa con moita máis imposición e sumisión, e sin embargo nós, pois eu que sei, íbamos a Pontevedra, íbamos á Estrada, íbamos incluso ao Concello, tiñamos o acceso, eso foi por esa mentalidade que ele nos supo transmitir. Normalizou o uso do galego xa daquela, estamos falando dos anos 60, na liturgia. De feito, hoxe había que dicir, el costalle moitísimo facer unha homilía en castelán, porque o normalizou, o sea, usa o galego de unha forma normal. Foi un adiantado con respecto aos temas da mocedade. Eu teño aquí anotado que hai un antes e un despois da súa chegada aquí a San Xulián e a Baloira, que foi onde primeiro eu. Eu acórdome, ainda que eu era un chaval, non era un mozo, que daquela estilábase nestes ambientes, un ambiente rural e tradicional, que os mozos e as mozas polo día non se falaban, non estaba ben visto que se falaran, que falaran entre eles. El rompeu con esa dinámica, empezando a facer reunións e actividades xuntando os mozos e as mozas. Entonces, o que hoxe parece normal, daquela non o era. De feito, foi moi criticado porque se veía en esas prácticas, en esas maneiras, se veía un peligro, non? Da promiscuidade, cando fixemos a primeira excursión, mozos e mozas as obras de teatro, pero cando fóramos aos Xesteiras, aquelo, a xente, os que non conocían a él, dicían, bueno, vai a cura, non? Cousa que hoxe é normal, é dicir, el foi un adiantado. Para min... Sempre apostou pola xuventude. Exacto. E sigue apostando. Era aquela máis porque ele era un mozo. Chegou aí, estamos falando incluso antes do concilio, porque logo despois, na iglesia, veo o concilio que tamén lle veo a dar un pouco a razón a esta maneira de actuar dos curas, non? E veo a abrir un pouco, digamos, pois a cura hacia a xente e non de espaldas á xente. Pero el, xa cando decía a misa de espaldas á xente, xa facía as cousas de frente á xente. E xa decía que, que encanta a mocedade, que non lle querían ir á misa, que tampouco lle importaba moito. Non sei se iso non se debe dicir porque lle pode molestar, pero o asunto é que veñeran ao atrio, non? Que veñan e tal. Iso para nos rompeu moldes, non? Ademais, enlazando con isto, o feito religioso, pois eso, sacouno da iglesia edificio, e levouno ao sitio onde viva xente. Por exemplo, xunto co cura de Santa Cristina,
fundaron ou promoveron a fundación do Club de Fútbol. Ou cando facían os campamentos de verán cos chavales, os rapaces, os chavalotes, os mociños de aquí, sacalos a leválos á playa, que nunca eles puderan ir á playa, todo ao marxen, digamos, do que é a liturxia, do que é a actividade propiamente dita dun cura, é dicir, que sería un cura non clerical, digamos. Ou cando fai as excursións, ou cando, bueno, pois cando promove actividades, pois iso, veladas de teatro, na capilla, é dicir, como non había outro recinto, que non é como agora, que hai recintos en todos os lados, pois ele nos permite que nunha capilla que está, entre comillas, para facer culto, ele dice, bueno, pois, falamos con Santiago e tal, facemos aí as obras de teatro, e ali montamos o noso escenario, é dicir, outro adiantado, outro feito de ser un adiantado ao seu tempo. Despois, nos anos 70, empeza a súa carreira docente, está no folleto ese que repartimos por aí, bueno, pois, damos unha pequeniña reseña, é capaz de compatibilizar digamos, toda esta tarea, ainda que hai que reconocer que algo decae a partir do ano 71, porque empeza a estudiar en Santiago e, sobre todo, no ano 77 empeza a traballar de profesor de religión no Instituto de FP da Estrada, que daquela ainda non era tal instituto, era unha sección delegada e tal. E cando as autoridades deciden abrir un instituto de FP da Estrada, Antón Losada Dieguez, pois que naceu, primeiro naceu na carretera de Virelle, despois foi para o edificio que ten agora, bueno, pois a nombra no el director, ainda ele era interino, e nombra o director, encárganlle que puxera en marcha, porque ven en el dotes de organizador xa a delegación de educación de Pontevedra, non? Logo despois, bota aí hasta o ano 82, no que saca a plaza en propiedade de profesor de FP, entonces é destinado a Burela, bota lá un ano, e xo chaman tamén da delegación de educación de Pontevedra, porque van a abrir outro instituto de FP en Redondela e pídenlle que veña de director para botalo a andar. E así o fai, ven a Redondela, bota aí tamén un curso, e logo vai para o Instituto Lamas da Abade de Santiago, que é onde termina, onde se xubila como docente. Nese instituto chega tamén a cadar durante varios anos, non sei ben cantos, o posto de director, e logo despois foi moitos anos desde que, despois ou antes, iso que o dudo, non sei se sabredes, ti se cada sabes, ti fuiste ali a clase. Bueno, ele foi xefe de estudios moito tempo, e orientador de non sei que, un cuesto que teñen eles para, bueno. Despois, coa escasez de curas que hai, pois nomea no ano 99, nomea no administrador parroquial de San Xorxe de Bea, e no 2004 de Frade Serrequián. El, máis ou menos, aínda que está noutra etapa da súa vida, xa un pouco máis maior, trata e impulsa as mesmas técnicas, entre comillas, de facer religión, de normalización do feito religioso nestas parroquias, e neso é no que está. Bueno, como recoñecemento esta labor, no ano 2004 a Asociación de Fillos e Amigos da Estrada fixolle entrega da Ensiña de Ouro, distinguírono con esta tal, e nós tamén andamos falando, a verdade é que non estamos aí falando, falámoslo aquí algo, de propoñerlle ao Concello que, se o teñen a ben, que o nomearan fillo adotivo da Estrada, porque ele non era Estrada, non naceu aquí. Entonces, á vista da súa trayectoria, do seu labor aquí e tal,